Pois ten moi boa relación con Alberto. Poder de amizade, eso é. Entonces, o ano pasado vinieron a facer unha excursión por Montecindo, unha ruta, porque mandados os dous ao monte, pois aí nació un cariño, un amor, non se pode máis todo o mandamento, que tamén que nos veremos no verano, e aí van a poder volver, ás veces Con este caballeriza, podemos decir. Está dicindo que os rapaces van a acordar moito do traballo. Que cacudiola, ven aquí. León. Aí está. Están defende, sí señor. Ala, veña. Porque vos vos alcalde a nave de Canedo. Sí, de Canedo. Porque trabajo con Pedro Sierra, que es que también es de Canedo. Al final digo, junto con todo el mundo de la zona. Yo consigo Carnota. Andrés, ¿me coges la bandolera? O Pablo, cógeme la bandolera. Puedo decir los nenos que collan a la... Aquí no me chove. Ahí, vos situades ahí, ¿no? Sí, por culpa de la auto. Pues se le van a tomar algo. Cruzoche desa faixa. Salgar as rías. A ver, un lobeco. ¿Qué lobeco? Tiene que ser no. Los responsables. Venga, Pepa. No, que non trouxen os guantes. E dixo o médico que... Ui. Alberte, oye, Alberte. Para estas ocasións hai unhas palas de ouro. Xa, a ver, outra máis, vai. Veña, aquí coa pala, collede así. Títame. Veña, así. ¡No podéis! Ya está, venga, levante, bota aí. Hala. Sí. Vale. Muy bien, que toque con gaiteiros empezamos xa, veña. ¡Yo puedo yo solo! Alberto, empezamos. Sí, veña. Un aplauso muy grande para Palavea Bravú. Esas palmas. Non se pode votar así, Xa que vas a votar aí. Sí, a verdade que... Ahí.
en Monte Alto temos unha árbore nova no campo de Marte. Ese aplauso para esta árbore que medre, que vaya para arriba. Sobre todo a vos, rapazes e rapazas dos Scouts, tenéis que cuidar esta árbore porque a plantastes e temos que acompañar toda a vosa vida. Sempre que viades por aquí, por favor, mirade de que estea ben cuidadiña e observade como vai medrando e vai ascendendo cara aos teus. Un árbore que nos vencella, Monte Alto, Monte Pindo, esa maravilla da natureza, onde o cosmos quixo por a traballar todos os principais artistas, o vento, o mar, os ríos, para entregarnos a maravilla. Eses castelos de San Xurxo, de Penafiel, ao monte da Moa, a laxe da Moa, Ézaro, a praia de Carnota e a visión infinita do mar de Fisterra. E dentro do monte, argumentos sempre que a natureza se expresa de unha forma maravillosa, o home soña. E por eso están esas lendas antigas de cultos dos tempos de antes, esas lendas, falábamos antes con Silberto, do monte que estive ardendo nos tempos de antes, 6 anos, con aqueles carballos antigos, e por iso os poetas ubicaron ali o Olimpo dos deuses antigos. E por iso Francisco Añón compuxo estes versos, situou ali a apoteose do seu poema a Galicia. Eu soñei ver no cume do Pindo, adornados de mirto e loureiro, escritores, poetas, guerreiros, que sorrindo se daban a van polos diversos países que eu vaya, ti serás miña doce memoria. Mesmo entrar non quixera na gloria, sin primeiro pasar por aí, sin primeiro pasar por aí. Pois daquela que Silberto desde Monte Alto para a gloria. Bueno, que vou dicir eu despois de escutar a Xurxo? Podes dicir moito. Bueno, eu agradecervos a todos que estedes aquí, a pesar do tempo, esta chuvia tan desexada por todos. Pois este xesto de hoxe nace daqui, do noso secretario Mario e de Alberte, da súa amizade, xurdiu a amizade entre Monte Pindo e Monte Alto. Eles estiveron o ano pasado con nós, con Palavea tamén, Palavea Rabú, estiveron no Monte do Pindo, pasamos unha xornada maravillosa, no que xurdiron amizades, cariño entre nós, entre dúas asociacións. E bueno, esta pedra que vamos a colocar aquí, que sexa a primeira pedra do futuro Parque Natural do Monte Pindo, que a nosa asociación naciu por eso, nacemos para reclamar que o Monte Pindo sexa Parque Natural, que a administración lle dedique os cuidados e os cartos necesarios para a súa conservación. O Monte do Pindo está rodeado de viraventos, de 3 parques eólicos, de piscifactorías, de saltos hidroeléctricos, o sea, está super explotado. Que menos que algo deses recursos, deses cartos que está xerando, que revirtan nun pequeno espacio de apenas 1.500 metros, de 1.500 hectáreas, que se protexan, hectáreas virxes, donde aí no núcleo, no limpo celta, que dicía o Toro Pedrallo, o amando home ainda non chegou a estragar, apenas na súa aba sur hai unha canteira que está rabuñando aí no granito, que pode acabar ca beleza paisaxística do noso querido monte. Entonces, que este acto pues eso, sirva para hermanarnos entre todos, unirnos para que o Monte do Pindo sexa protegido e sexa posto en valor. Por eso, o 14 de abril, temos unha manifestación tamén, que despois Mario xa vai a contar neso, ¿no? Para reivindicar que a administración pues, lle dedique os recursos necesarios. Nada máis que eso, agradecemos a todos pues eso, que viñades aquí. Gracias de corazón. Silberto, de Costa da Cabra, falou ben.
Mirade, hai anos este mandamento é moi simbólico, porque contaba Manuel Rivas, que el tiña un compañero no Instituto de Monelos, que era dunha aldea de Mazaricos, na mesma aba de Monte Pindo, e sempre lle dicía: mira, neno, eu son dun sitio de tan lonxe que non te sei explicar. Estábamos realmente afastados. Agora hai este símbolo de unión que nos vai afianzar esa amizade e que nos vai lembrar todos os días no medio da cidade das maravillas de Monte Pindo. Xa o decía o mestre Manuel María, nós non somos donos da natureza, é a natureza que nos moldea a nós. Sabémoslo ben en Monte Alto, que tamén medramos co mar, co ceo e co vento. Por eso somos elegantes, por eso somos soñadores e por eso ten a palabra Alberte da Asociación de Vecinos de Monte Alto. Bos días a todas e a todos. En primeiro lugar, darvos a benvida ao noso barrio. Tamén dar as grazas aquí ao señor Xurxo Souto, noso diplomático máis internacional, para este acto que é tamén bastante diplomático, de unión de colectivos sociais tanto do barrio como da zona de Carnota. Dar as gracias tamén un pouco a xente da Asociación Monte Pindo Parque Natural por loitar pola nosa terra e pola conservación da nosa natureza e do ese Olimpo Celta do que falan. Quería decir algunhas palabras porque, curiosamente, aquí a xente de Palavea, que lles temos moito aprecio, tiñan medo da choiva, non? Un pouco máis que nada polos instrumentos, pero é curioso que todos estes meses ese sol que non deixaba que caera a chuvia, non deixaba que a terra pudese vivir, e hoxe, cando decidimos plantar este carballo de irmanamento que temos aquí a tantas persoas e tanta xente, xusto a choiva regale e agasalle un pouco este carballo, a savia que precisa para vivir. E agora, para rematar e tampouco facer o acto despois, preguntaban por aí se os colectivos iades votar. Sí que ides votar, e máis, ímonos poñer aí coa pala e ides facendo unha ringleira, vale? Os que se sabedes de colectivos diferentes, decides no nome, eu digo nome e votades a palada, vale? Porque foron tantos os que mandamos que non recibimos quen ia vir, que non, algún sí, algún non, así ninguén queda sen ser nomeado. Para rematar, quero ler un poema do noso poeta máis tamén internacional, o señor Manuel María, que viviu neste barrio e que tamén deixou a súa pegada aquí por onde pasou, non? E hoxe queremos tamén, tiña un poema titulado Carballos, que vou a ler. Carballos rexos potentes, calados ou musicales, que loitais como valentes coas xistras e os vendavales, verdade. Duros carballos verdeados, petrucios e sedentarios, estades na cha chantados, solemnes e centenarios. Como amo a vosa beleza, de máis varil sobriedade, que sensación de forteza ollando para a eternidade. Pois que esa eternidade, hoxe aquí, con esta placa, con vos, sexa real e se faga e que perdure ao longo da historia. Moitas grazas. Un extracto e logo iso, póñome aí coa pala, os colectivos van pasando e os gaiteiros van tocando de Palavea común. Moitas gracias por vir. Isto é unha auténtica liturxia cívica, unha auténtica liturxia de vida. Se sabedes, Cristiliano rezaba os pés espidos, porque quería que poñer en comunicación o humo, o homo e o cosmos, o humo, a terra, o ser humano e o cosmos. Para esta liturxia cívica contamos co cariño da xente do Pindo, con todo o vosso cariño, coa palabra de Manuel María, co propio cosmos feito auga, feito chuvia e feito luz, que tamén imos darlle alento a este carballo para que medre lujoso. Vamos a ver nuestro carballo, de sempre Galicia. O albre é o símbolo do señorío espiritual de Galicia. O albre é un engado dos ollos, pola súa fermosura, e unha ledicia dos ouvidos, porque nel cantan os paxaros, e un arrolador do espírito, porque nas súas polas conta contos o vento. O albre pídelle auga ao ceo, para que a terra teña sangue, vida e bonitura, acabas de demostrar. O albre danos a sombra fresca no brán e a quentura garimosa no inverno. O albre
danos as claves, os sobrados, portas da casa, danos a cama, o armario, da sala, a certeza do pan, danos o berce, o báculo da vellez e a caixa para baixar a terra. Val máis unha terra con árboles nos montes que un estado con ouro nos bancos. O día que entendamos o que val o albre, aquel día non teremos necesidade de emigrar. Falou Castelao, falou ben. Bueno, polo Sporting Coruñés estes rapaces van volar aquí. Vale. Vale, collede, veña, collede unha e botade. Veña, aí, vai. A ver, aí, moi ben, xa botada. Vale, veña, un aplauso. Moradela, Amancio. Despois, posteriormente, haberá un vídeo tamén que se presentará sobre os camiños, non, do Monte Pindo, do Monte Pindo, e nada, agardamos que esta árbore viva por moitos anos e pola eternidade, como dicía Manuel María, e que tamén, cando poidades, o 14 de abril, seguramente miraremos de fretar un bus de cara a ir a marcha esa polo Pindo, e nada,
Eso, que moitas grazas e un forte aplauso para todas e todos. Non viñeron así. No, ya que vayan mirando que se pagaron los de pasta con una correcta.